A sustitución das actuais fiestras por outras de aluminio, así como as persianas que levarán illante térmico interior, ou a instalación de novo alumeado con tecnoloxía LED, son algunhas das melloras incluídas nesta reforma. Unha actuación pendente de adxudicación que suporá un investimento por parte da Consellería de Educación de 1,2 millóns de euros. Esa remodelación, para que nos fagamos unha idea, supón un investimento de máis de 1.100.000 euros nese edificio, onde tamén hai un importante investimento na mellora das condicións de aillamento, na cuberta, nas fachadas, no aspecto estético tamén desas fachadas, e despois conleva tamén unha optimización da climatización e do que é o uso das instalacións fundamentalmente en inverno e no período estival, que vai a evitar e a reducir o consumo de enerxía tanto eléctrica como de outro tipo de suministro de calefacción, e ao mesmo tempo pois vai a permitir unha actualización e renovación estética dun edificio que tamén está nas condicións nas que foi construído no seu día xa fai moitos anos. O alcalde Santiago Freire destacou a importancia desta obra, cuxo inicio se prevé inminente e que terá continuidade ao longo do curso, compatibilizando os traballos de reforma coa propia actividade lectiva do centro. A actuación súmase á desenvolvida tamén pola Consellería de Educación nos últimos anos noutro centro educativo do municipio, como foi a realizada no Colexio Felipe de Castro, onde se investiu tamén ao redor do 1 millón de euros.